benvidos a todos e a todas. No Oriente Consello de hoxe imos a falar do perfil profesional de auxiliar de sala nunha pizzería, que é onde eu traballo. E estares pensando, comendo pizza todo o día? Pois non. Éche un traballo e hai que ser profesional. En que consiste este posto? Os e as auxiliares de sala nunha pizzería son os encargados de axudar nas tarefas da cociña e o comedor para que todo funcione ben no restaurante. E as tarefas principais sonche 5. 1. Montar e repoñer caixas de pizza. 2. Preparar ingredientes e complementos. 3. Revisar e repoñer os servilleteiros. 4. Recoller as mesas. E 5. Sempre hai que limpar o comedor. E como debe ser un auxiliar de sala? Debe ser unha persoa responsable, puntual e sempre ten que ter iniciativa. É moi importante ter moito cuidado coa imaxe. É moi importante tamén a hixiene. Recordar que traballamos nun restaurante. E agora imos coa parte práctica. Que dúas cousas non debe facer un auxiliar de sala? Primeira, nunca debe faltar ao respeto aos compañeiros, xefes e aos clientes, queda mal. 2. Non debes estar despistado e sen prestar atención ao que te rodea. Que dúas cousas si debe facer un auxiliar de sala? 1. É moi importante traballar en equipo nun restaurante porque todos dependemos de todos. 2. Sempre estar disponible para lo que pidan os compañeiros e os clientes. Ben, xa coñeces todo o necesario para ser un bo auxiliar de sala nunha pizzería. Encaixas ti en este perfil? Como sempre, calquera dúbida, non dudes en preguntar a túa orientadora laboral. E aquí remata o Oriente Consello de hoxe. Atentos e atentas ao próximo programa. Aboriño!